E dado que non somos Europa, tamén temos, estamos sufrindo as consecuencias desta crise, que ten evidentemente aspectos determinados no noso territorio, no noso país, pero que tamén noutros territorios de Europa se manifesta de unha forma concreta e hai respostas sindicais concretas en cada lugar. Pois para iso nos encontramos ou organizamos este tipo de seminario no Consello Confederal, no que, como vos sabedes, hai tres adiante, ou tres aquí atrás, unhas pequenas folliñas. Contamos coa presencia, que agradecemos enormemente, da que despois iremos presentando un por un, organizacións sindicais de Portugal, de Euskal Herria, de Bélxica, de Italia e de China. Que se fixo hasta agora? De forma que chamo delictiva desde o punto de vista dos dereitos humanos, tirar abaixo dereitos que parecían consolidados dos traballadores que tuveramos que esperar casi un século para lograrlos. E seguimos, non é só o problema do salario, son as condicións de traballo, a maneira de interpretar as normas, as leis, e todo isto cun acordo parlamentario para cubrirse. Volvemos a un traballo que parece esclavizado, volvemos a ter inmigrantes que traballan por baixo do salario mínimo, e isto ten unha importancia desde a composición do salario interior decisivo, xa que ao existir unha ampliación do abano salarial en que o empresario pode dirixirse, sufre a parte alta da composición salarial e todo o abano se reduce. Entendámonos, se o salario mínimo son 700, 800 euros e hai xente disposta a traballar 12 horas, 7 días a semana por 400, a realidade do mercado laboral se establece nese nivel, non no legal do salario. Desde o inicio da crisis económica, entendíamos que tiña que haber unha política de claro confronto que pasaba incluso por unha contestación con ese claro contido político como é unha folga xeral, pois éramos plenamente sabedores, primeiro, de que a crisis económica non a provocáramos nós, non era a culpa da clase traballadora, e segundo, que as políticas que iban vir por parte do poder non iban ser precisamente favorables á nosa clase, senón que iban ser xustamente na línea que estaban indo. Entón entendíamos que era fundamental aparecer xa cunha contestación clara, cun claro contido político ao que eran estas políticas tan agresivas para os nosos dereitos. É evidente que nese contexto non coincidíamos cas estrategias do sindicalismo español, do sindicalismo estatal. Eles centraban o seu traballo sindical, levan anos centrando o seu traballo sindical nunha política de colaboración co poder, de pacto social, cando nos entendemos que o contexto no que estamos, esa política único que é favorable ao poder e ao empresariado. O agravamento da situación do país é anterior ao desenvolvimento desta última situación de crise. Nos últimos anos, apesar da economia portuguesa ter quase estagnado, assistiu-se à acumulação de lucros colossais por parte dos grandes grupos económicos e financeiros, à formação de grandes monopólios, a escandalosos favorecimentos ao grande capital e ao agravamento da exploração e à degradação das condições de vida e dos direitos laborais dos trabalhadores. Que medidas estão tomando os governos agora? En el Estado español, coincidiendo con lo que ha comentado antes la compañera, la competencia, esa palabra que tanto se usa, siempre se ha roto el cesto por el mismo sitio. La competencia se ha buscado en base a precariedad laboral, precariedad social, bajo gasto público, bajo gasto social y baja fiscalidad. Y no estamos en una situación distinta a esta. Siempre, reformas tras reformas, se ha ido rompiendo el cesto por el mismo sitio. Sí, pero iso justamente debido á filosofía do seu goberno, mas tamén a través da nosa propia intervención implementou programas que axudaron a empezar a bloquear o desemprego, como por exemplo a prestación para contratación de persoas desempregadas, tamén prestacións para formación profesional no canto de despedimentos e tamén programas especiais para cientistas novos e desempregados de menos de 50 anos. A xente en Flandres aínda non se decatou de que os traballadores, porque moitas afiliados do noso sindicato que votaron por este partido, votou
polo problema, tendo en conta o problema federal, as demandas de autonomía, pero non se dan conta de que este partido que gañou, aparte destas exigencias, ten un axenda económico que vai intentar, vai poñer, vai ter un efecto sobre a concertación social. Digamos, o seu programa electoral centrouse en, foi elaborado tendo en conta as opinións de organizacións da patronal de Flandres e, ademais, hai un partido moi, o que insisto, que gañou as eleccións, é un partido moi de dereitas, moi liberal, e é o partido que nos agarda no próximo goberno. A intervención do goberno italiano toda, contra as consecuencias da crise foi a máis débil de todos os países europeos, mentres que Berlusconi, o ministro de Economía Tremonti e o ministro de Traballo Sacconi espallaron o optimismo en todo o país e en calquera tipo de reunión internacional a situación de emprego empeorou día a día, empeora día a día. O ministro de Traballo en calquera tipo de inquisa da OCDE ou da Comisión Europea sobre o mercado de labor, di que o mercado de traballo, di que Italia está reaccionando mellor que ningún outro país europeo, anuncia que a taxa de desemprego só é de 8,5%. Non só a CGIL, senón tamén o director do Banco de Italia, que certamente non é un comunista perigoso, están dando cifras correctas que amosan polo menos un 11% de desemprego, sen considerar os casi 650.000 empregados que traballan de forma temporal con 0 horas de traballo, que están totalmente descubertos ao que recibir a prestacións sociais.